Boa noite a todos. É unha grande alegría para mí estar de novo presente en Guimarães y cuando a profesora Isabel me cuestionó sobre qué tema quería tratar na viaxe que facía, eu pensei que é bon falar, por que non falar de algúns exemplos ou elementos dos que desenvolvemos nunha revista que temos a Nova Acrópole de Portugal que chamase Matemática para Filósofos. E está creo que no número 15 ou 16. Levamos ya 5 anos a facer. Que son elementos da matemática que sirvan de reflexao para filósofos. Tamén incluye elementos de aritmética sagrada antiga e de importancia que tiñan os números sagrados ou divinos nas diferentes escolas de filosofía o ate nas religións e nos misterios. Entón, simplemente facer unha pequena viaxe para ver algúns destes elementos. Algúns deles son moito coñecidos, quer dizer, e non vou a abundar moito neles, a proposar de oro, por exemplo, vou a tocar moito levemente. Mas a outros que non son tan coñecidos. Até algúns me atrevo a dizer que non son nada coñecidos, salvo que a gente teña lido os artigos da revista Matemática para Filósofos. O tema é números divinos e a natureza. Primeiro vamos a entender pela natureza non só aquilo que perceben os nosos sentidos cá na terra, nas árbores, nos animais, mas pensemos máis ben na obra expresada, na realidade, no todo en todo, como dicen algunos textos herméticos, o todo en todo. Eso é a natureza. E o todo que nos rodea, toda circunstancia que nos rodea é natureza. E há varias formas de abordar o tema. Pensei algunhas das formas e simplemente voy a escoller, non sei, podíamos, por exemplo, pensar en que medida os números pitagóricos da década, o sea, os 10, son divinos. E de eso vamos a falar. Tamén podíamos ver que números se expresan na natureza de forma moito misteriosa, como a proposadora ou a serie de Fibonacci, por exemplo. Tamén a presencia do número E na natureza e as espirais logarítmicas e todo o que ten que ver con o número E que aparece en física continuamente, ¿no? A propia catenaria, por exemplo, a forma que diseña unha cadella cuando está, ou un cabo cuando está tendido, e aparecen miles de elementos. Podíamos falar tamén de números divinos, eses números especiais, como as raíces, por exemplo. Podemos até chamar divino, e o foi na súa época, e creo que até agora o é, o número I, que é a raíz cuadrada de menos 1, o sea, que permite crear os números imaginarios e que converte os números en vectores con un ángulo. E eso revolucionou completamente a matemática no seu tempo, foi unha auténtica revolución. E, en certo modo, eso que foi moito rejeitado no seu tempo, eso non son números. Os números imaginarios, finalmente, a matemática aceptou e o pensamento e até se creou até unha filosofía en relación con esos números que están asociados tamén a ángulos. Podemos falar tiña pensado falar até moito ligeramente dese número que dá dor de cabeza aos físicos, a física cuántica, e que o famoso Heisenberg diz que unha das preguntas que quería facer a Deus cando morrese era o sentido do número 137, que é a inversa da constante da estrutura fina na física cuántica e ten que ver con a asimilación dos electróns e os fotóns, que aparecía, na súa época aparecía además 137 exacto e como un número adimensional e el pues daba moita dor de cabeza a moitos físicos do século XX. Agora parece ser que as novas experiencias ten proporcionado digitais 137 creo que 3, con o cual ya non é un número exacto. Mas Heisenberg, o físico Heisenberg, dicía que cuando morrese, unha das preguntas que tiña para Deus era esa. Outra das preguntas que tiña era cando se origina a turbulencia. O sea, porque un fluido está fluido de repente, sí, en condiciones que se saben se llenan turbulencias, mas por qué, cuándo, cuál é o momento exacto que comienza e por qué. Saben que non é moito coñecido, mas el depois de ser pai da física cuántica, o resto da súa vida, depois da Segunda Guerra Mundial, se dedicou a estudo de hidrodinámica. E esas eran as dúas preguntas que ele tiña para o creador cando morrese. Então, podíamos falar dese número, ou podíamos falar tamén do número de Feigenbaum, que é o número que, en certo modo, determina todo o que ten que ver con a matemática do caos,
que después va a originar toda a matemática dos fractais, y é un número moito curioso e que aparece, por exemplo, cando estudamos un péndulo duplo. Saben que o misterio do péndulo duplo é que cando un ten un péndulo há unhas leis que rigen ese movimento de péndulo moito facilmente. Mas cando o péndulo duplo, o sea, un péndulo que pende de outro péndulo, unha variación de 0.000000000 graus pode determinar rumos totalmente diferentes con esa variación ou sin esa variación. O sea, entra dentro da matemática do caos e é un número que aparece como unha constante moito importante da natureza. Tamén podemos falar do número raíz de 2, que é outro número moito importante. Non só porque foi o primer número que se demostrou racionalmente que non podía ser expresado como un arrasado de números, como un número natural a dividir por outro número natural, e unha demostración moito elegante que aparece na obra de Euclides. E ese número causou unha auténtica revolución, porque os números até ese momento eran o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, e a seguir, e as proporções, estaban os números e as proporções. As proporções eran as relações entre números, 2 terços, 1 quinto, 4 sétimos, e de repente aparece un número que non é ni número, ni porque as proporções son números tamén, 4 meios e 2, non sei, 9 tercios e 3, y aparece de repente una serie de números, a historia dos números irracionais llamados, este fue o primeiro que se encontró, que causou unha auténtica conmoción, e que era un número que na antigüedade tiña moita importancia. Pensen que na relación que hai entre 1 e 1, son unha medida 1 e outra medida 1, a diagonal é raíz de 2, a medida da diagonal é raíz de 2. Porque é o teorema de Pitágoras, ¿no? Raíz cuadrada de 2 ao cuadrado é 1 ao cuadrado máis 1 ao cuadrado. Mas, por exemplo, os povos preincaicos chamaban a raíz de 2 o camiño da verdade. Era o número que indicaba o camiño da verdade, porque era o camiño que va entre a sombra e a súa realidade. O sea, nos temos unha realidade e proyecto unha sombra, estamos a imaginar unha sombra a 45 graus que seja igual que a realidade, entao que un pau, por exemplo. Entón, esa relación entre a sombra e aquilo que tiña originado esa sombra, o sea, entre o mundo, simbólicamente, entre o mundo manifestado, entre a sombra no debir do mundo, como diría Platón, e a realidade que xera esa sombra no debir do mundo, que sería todo o que existe na natureza, serían sombras de arquetipos, pois esa relación entre os dois era como o camiño da verdade. Se daba a particularidade que no hemisferio sul a relación entre as diagonais da Cruz do Sul, que era unha referencia importantísima para todo o hemisferio sul, ten esa proporción de raíz de 2. Entón, juntaron a idea con, quizás sabían o non, é difícil saber eso, que era irracional, mas en todo caso o símbolo está lá, a relación entre o teorema de Pitágoras coñecían, eso sin dúbida. Si non, non podían ter construído as pirámides que construíron. Entón, uniron os significados e que estaba no seu como as proporções entre as dos liñas da Cruz do Sul e, pois, ya está. Ficou o camiño da verdade. E raíz de 2 é un número moito interesante. Moito, moito interesante. Podíamos falar até de números que depois vamos a pôr algunhas imágenes de raíz de, por exemplo, raíz de 2 e raíz de 3, porque se nós temos un cuadrado, a diagonal é raíz de 2, mas se temos un cubo, a diagonal do cubo é raíz de 3. Entón, e iso ten un valor simbólico moito importante. O sea, podemos falar de números que tiveron unha importancia, e estou a falar desde a perspectiva filosófica, non estou a falar desde a perspectiva matemática, sino máis filosófica. Tamén os povos antigos deron moita importancia, bueno, además do que ya dix, das diagonais de cuadrados, o sea, eu teño un cuadrado, a diagonal é raíz de 2. 2 cuadrados juntos, a diagonal é raíz de 5. 3 cuadrados juntos, O sea, as diagonais da superposición de cuadrados tiene tanta importancia que vamos a ver depois imágenes que nos alineamentos de Karnak esas reflexiones matemáticas fueron o que originó que estuviesen alineados da maneira en que estaban. E chegaron a conclusións que son espantosas, que ainda que non sabemos que deduccións filosóficas facían desas reflexiones, mas o facto está lá. E vamos a ver depois imagens que é algo que conmove tamén. Podíamos falar tamén de números divinos no sentido que facían os egipcios, por exemplo. Os egipcios, eles otorgaban un valor numérico aos deuses da Eneada de Heliópolis, por exemplo, que era, pues, dentro da cidade de Heliópolis,
os 9 deuses máis importantes, e cando Deus creou o mundo, cando Atún surge das aguas primordiais son o número 0, e Atún é o número 1, surge además como un obelisco das aguas primordiais, comeza todo un proceso gestativo de deuses que son o número 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9, e se fecha. O 10 sería o primeiro da seguinte década. E eles con isto expresaban todo un proceso de como se constituye o universo. O sea, o universo se gesta seguindo a imagen da aparizao dos 10 primeiros números. Vamos a falar un pouco disso tamén. O sea, que ten moitas abordagens e cada un deles pues, nos pode levar pues, a reflexionar juntos e a examinar e depois aqueles que teñan interés poden estudar ese tema nos diferentes números da revista que temos, Matemática para Filósofos, que está online, e aí pues, prácticamente todo o que voy a dizer agora son diferentes artigos que aparecen. Antes podíamos falar do número do logos, o sea, cuál era o número que expresaba o concepto de Deus ou de logos na antigüedade grega e que pasou ao cristianismo. Porque o crismón, o famoso crismón, o xirro, tamén chamado, que na X, una X, e unha rho que como unha P, nosa, con o alfa e omega, lendo eses símbolos en letras gregas, te sae un 6, un 8, que é o número da proposado de oro. O sea, que para eles, o logos, o sea, a proposado de oro expresaba, era símbolo do logos. O logos o que faz na natureza é estructurar armónicamente todo o que existe nela, ordenar a materia e crear un modelo armónico do caos. Tamén hai números que tiveron cualidades especiais até chegar a parecer pues, ser divinos, por exemplo, por razóns diversas. Por exemplo, o número 10. O número 10, e quen origina o número 10, que é o 4, a tétrada pitagórica. Entón, por exemplo, a tétrada, os pitagóricos juraban, daban tanta importancia ao número 4, que eles representaban por veces como un lusango, outra vez representaban como un triángulo de 1, 2, 3 e 4 puntos, e de outras formas. Mas daban tanta importancia ao número 4 que eles juraban pelo número 4. O sea, os juramentos eran pelo número 4. Mas atenção, porque ese 4 non era un 4, era o santo 4. Ese santo 4, o tetractis pitagórica, era o logos. Era unha forma de ser Deus. Solamente que eles expresaban o concepto de Deus de unha forma numérica. Outro número que vamos a examinar moito brevemente, que si hai un número divino, además do número de oro, que ya é divino en sí mesmo, há outro número que é divino totalmente, que é o número pi. O sea, relaxado entre a circunferencia e o diámetro. Ese número na antigüedade tiña unha importancia enorme. Todos os povos antigos coñeceron o número pi. E deron a matemática antiga tanto a chinesa como a indiana, depois a egipcia, até a egipcia, a babilónica, por exemplo, traballaban con aproximacións de pi moito máis do que geralmente pensamos. Eles, por exemplo, traballaban con a frasao 355 a dividir por 113, o sea, 355 a dividir por 113. E iso dá 3, 14, 15, 9, 2, 5, o sea, un aproximación creo que con millonésimas de unidades. E eles traballaban con, a matemática babilónica traballaba con a frasao 355 a dividir 113 como símbolo de pi. E no Tibet, por exemplo, nas escolas místicas tibetanas, posiblemente as que ten que ver con o Kalachakra, cando falaban do proceso gestativo do cosmos, de como o cosmos se gerou, como saiu da nada, como o logos o creou, eles chamaban ao logos o ea, o ho, que é como unha voz que va creando, un son que va creando. Eles dicían, eles cando querían falar dos poderes creadores do cosmos, aqueles que facen que o caos con o teos se converta en cosmos, eles dicían os poderes de, e facen os poderes dunha liña dunha liña vertical, os poderes do triángulo, os poderes dunha liña vertical, os poderes do cuadrado, os poderes dunha liña, outra segunda liña vertical, os poderes do pentágono, esos son os poderes que crearon o cosmos. Si juntamos eses polígonos, é 3, 1, 4, 1, 5. O sea, é 3, 14, 15.
sea, que para eles o número pi era o número creador do cosmos e os decimais de pi eran símbolo dos poderes creadores do cosmos. E eles representaban eso de forma geométrica. O propio nomen número de Deus na Biblia, cando comeza o Génesis bíblico, dice, e no inicio, Bereshit, bara Elohim, no inicio os Elohim crearon os céus e a terra. Esa é a traducción normal. Ese Elohim, que se escribe, o sea, o nomen Elohim, que se escribe A, El, H, A, es un G en la realidad, un G hebreo. Es un Lamed hebreo, un G hebreo, un Yod hebreo y un Mem, que equivale, y Aleph, lo equivalente a A, El, I y M. Y cada uno de ellos, en la Kabbalah, cada una de esas letras tiene un valor numérico. Estos son los valores numéricos. Dispuesto así, este es un grande secreto que fue desvelado en el século XIX, eso pertenecía a escuelas de rabis, mas a luz por primera vez, a luz, no fácil se garga. O sea, una vez que se ve, es facilísimo, o sea, no es nada fácil se garga. O sea, por dispor en círculo las letras y leer los números de esas decenas de esas, eso es una forma de leer a cabo. Y lo que te sale es 3, 1, 4, 1, 5, o sea, 3, 14, 15. O 3, 1, 4, 1, 5, pi, evidentemente. No podemos, generalmente 3, 14, 16, mas no es así, 3, 14, 15, 9, 2, 5, 4. Y después sigue infinitamente. Entonces, lo que está a decir es que los deuses que crearon los cielos y la tierra son los poderes creadores cuyo símbolo es 3, 1, 4, 1, 5. Gran importancia que se daba este número. Imaginen hasta qué punto es divino. Que dentro da súa cosmovisão, e isto aparece na Escola de Misterios, e Blavatsky falou no século XIX por primeira vez de isto, se fala de un proceso gestativo do cosmos, diz todo aquilo que é gerado, o cosmos, todo aquilo que é gerado sigue, en certo modo, o algoritmo, vamos a chamar así, o a serie de figuras, o a serie de valores do cosmos cuando é gerado. E se o cosmos cuando é gerado se pode representar simbólicamente como unha circunferencia, que é o cero matemático, que é o todo ou nada, o absoluto, está en todas partes e non está en ninguna, é como o espazo, é todo o espazo, que ainda que os universos se desenvolvan no espazo inmaculado, o espazo pasa por todas as dimensións, está en todas partes, non afectado, digo, o espazo matemático, o espazo físico. Depois, con o punto, aparece un punto, que é a semente de ouro, ese punto comeza a vibrar nunha liña vertical, representando un proceso teogónico de formación, e depois comeza a vibrar de forma horizontal, o sea, son os dois diámetros, o grande Pai e a grande Mai, o grande espacio e a grande inteligencia, a vontade divina, e agora, a relación disímil entre os dois diámetros, porque un é antes e outro depois, un é vertical e outro horizontal, mas a relación nunca satisfeita entre a natureza do curvo e a natureza do recto, porque son dos naturezas diferentes. Nunca se pode o recto unha cosa e o curvo outra cosa. Esa tensa que existe entre o diámetro e a circunferencia é pi. Que pi se expresa como un número precisamente con infinitos decimales. Sigue? Entón, o que fixeron os povos antigos nas escolas de misterios, mas o guardaban secreto e iso foi saindo a luz en determinado momento saiu un rayo, depois saiu outro rayo. Eles representaban os poderes creadores do cosmos como asociados simbólicamente aos valores de pi. Geralmente ficaban cá. Non sabemos se eles depois facían máis. E depois facían moitos xogos de sumas en relación con estes números para explicar outros procesos gestativos, mas eso sea completamente fora do objetivo desta charla. Pero se é un número divino, é un número pi. O número pi expresa os poderes creadores do cosmos. O sea, os principios que van a transformar a realidad desde o caos ante un cosmos. Vamos a ver algunas das coisas que referimos, mas con máis detalle.
por exemplo, os deuses egipcios. A Eneada de Heliópolis. Con estas representações, especialmente a de Atún, é das máis difíciles que há. Atún é un obelisco que surge do caos. O caos é as augas primordiais que aparecen en todas as cosmogonías, o sea, o espaço puro. O caos tamén, que sempre va a ameaçar a hora de crear. Pues un mar sobre o cual surge algo que va a ser o creado. A primeira creación, feita por Atún. Atún é traducido como o non ser é o ser de todas as coisas. Depois aparece o número 2, que é Su, que aparece con unha pluma azul. Ese Su sempre representado como un vento que corre. Su representa o vento divino, representa tamén a relación que existe entre as polaridades da natureza. O sea, sempre entre o alto e o baixo corren as aguas de vida. Entre o metal e o non metal corre a electricidade. Entre o masculino e o femenino corre a energía que une o masculino e o femenino. O sexo, por exemplo, o amor, o magnetismo do amor. É o número 2. O número 3 é a deusa Tefnut, que é a primeira representación do espaço. Do espaço já para gerar vida. Aí aparece con figura de león, igual que Su, por eso aparece con cara de león, son os dois leóns, mas representa o espaço máis que guarda a vida. E que, de certo modo, a conserva en base a unha forma de justicia natural asociado ao que podemos chamar na India o karma. O sea, aquilo que se sae da súa verdadeira natureza con a súa garra de león, o retorna de novo a vida a súa verdadeira natureza. Mas, curiosamente, o espaço, qual é a primeira figura que fecha o espaço? O triángulo. O sea, de que non temos un triángulo, o sea, que o número 3 que está asociado no cobado do Lur, que vamos a ver despois, unha das formas dos cobados reais, non do Lur, vamos a ver outra, aparece como número 3. Geb é a deusa terra. Son as 4 columnas. É representado como as 4 columnas. A dirección norte, sur, este, oeste. De facto, os egipcios, cando querían representar a terra, moitas veces facían simplemente puñan o 4 con 4 líneas. 1, 2, 3, 4. E Geb, que aparece unha extremo de oca sobre a cabeza. É o deus da terra. O 5, Nut. Nut é a deusa do céu. Está no espacio do céu. E no céu, o sea, que ya está máis inteligible, o espacio máis misterioso. O céu ya ten que ver con a bóveda do céu, con a concavidade do céu, que todos podemos percibir. E simbólicamente, desde a nosa perspectiva, percibimos esa. Vemos o céu como unha grande concavidade. Aparece na nosa imaginación. Ela representa o céu, especialmente o nocturno, e as estrelas, que son representadas como estrelas de 5 puntas, que están no su dosel, ou no su texto, como muchas veces aparece no texto dun templo, é a señora do 5. Tamén a señora da mente divina, nese sentido. Depois temos o 6, que é Osiris, que o señor é o rei da natureza. A natureza representada como a interlaçada entre o triángulo do fogo e o triángulo da agua. Quando se juntan, estos 6. Tamén o 6 é o número da justicia perfecta, porque o cubo ten 6 fases. E o cubo é a primeira forma compacta que expresa mellor a estabilidade. Vamos a ver que no proceso gestativo, vamos a ver toda unha imagen, a esfera se converte en cubo. O sea, hai unha interlazada entre o cubo dentro da esfera. A esfera representa o limitado e o cubo representa a manifestación dos poderes creadores en algo que ten estabilidade e que é perfectamente justo. É o señor da justicia. Osiris, e a justicia era representada pelo número 6, e esa justicia tamén é representada por este símbolo, que é unha especie como de, bueno, es pedestal, é un pedestal. O pedestal forma o jeróglifo da deusa Maat, que tamén estaba asociado ao número 6. Isis, a do trono, a señora do trono. O trono é a natureza. É a natureza viva, ou seja, é o sangue da vida, é o espírito que corre na vida. É a luz tamén. O 7 é un número moito curioso, porque se há números divinos, o 7 é un deles, evidentemente. O 7 é un número que estructura a nosa natureza. En todas as religiones, en todos os textos sagrados, aparece continuamente o 7, 7, 7. E non é un número fácil, porque onde que aparece o 7? Pode aparecer o 5, o 10, o 20, por eso se contaban os sistemas de 5, de 10, de 20, más 7. 7 son os 7 orificios da carga. Mas non é fácil de percibir eso.
Mas si vemos as cores divididas en 7, si vemos a desarmónica dos sons estructurada de forma septenaria, y vemos muchos elementos estructurados armónicamente de forma septenaria. O sea, este es un número importantísimo que indica a presencia do espírito na materia en manifestación. Curiosamente, o número 7 é o número virgen, como Isis, que consiguió de forma virgen a Horus. Y por ter esa naturaleza, fue asociado por veces a Apolo, a Horus, con los 7 cores, fue asociado a Marte también, a Deus Marte, y fue asociado a Atena, a Deus Atena. Porque o número 7 é curioso, a formas de oír los números. Si nós temos un monocordio é unha corda que sempre ten a mesma tensión e a corda é igual. Entón, se tens un comprimento desa corda, en unha caixa de resonancia, bom, soa, e se os comprimentos son iguais, soa iguales, porque a corda é igual, ten a mesma tensión. Ahora, tú divides esa corda en frasores. A mitad da corda, un terzo da corda, un cuarto, un quinto, dos tercios, podes ir dividindo de diferentes maneras, e cando divides, podes tocar a corda completa e podes tocar esa frasao da corda e se ouve de forma máis ou menos armónica. Por exemplo, entre unha nota e a súa nota superior, do, aí é simplemente a relación que hai entre a corda completa e a mitad da corda. Depois temos a cuarta, a quinta, etc. Mas, se nós usamos na frasao, nesta proposao, usamos o 7, o sea, a corda e un sétimo da corda, 2 sétimos, o 3 sétimos, o 4 sétimos, soa, non soa, soa horrible. Gera unha grande sensación de desagradable, de muito desagradable. Porque é como se fose un número, ou como se a propia vida non pudese ser agarrada con números. É unha idea importantísima na antigüedade. Porque eles dicían, todo lo que existe, esto lo decía el fundador de Nueva Acrópolis, queriendo explicar un poco el proceso cosmogónico y atrasado entre el espíritu y la materia. Él decía, todo lo que existe es luz y números. A luz es como una materia primordial que abrange todo. No hay nada donde no exista esa materia primordial, movimiento, luz, vida, como se llama. Mas los números son aquellos que cortan a luz, simbólicamente hablando, claro. Los números cortan a luz y con las proporciones de la luz cortada se llega todo lo que existe en el cosmos. De cierto modo, la luz representa vida infinita, los números representan, y la materia infinita también, los números representan los poderes creadores y hasta los números sobre la luz va llegando las formas, las proporciones. En base a las proporciones, todo lo que existe se manifiesta en base a esas proporciones. Tenemos el número 8. 7, que muchas veces el número 8 estaba asociado a prisión. De facto, en las letras hebreas, la letra Shet, que también aparece como una cabaña que aprisiona, aparece como un doble cuadrado que aprisiona. Y o 9 es un número muy misterioso también, muy divino, porque es el símbolo do tempo, el señor do tempo. Porque los números, cuando entra o 9 no medio y son múltiplos de 9, son una vez que el número aparece como raíz, como son números divisibles por 9. O 9, o 18, o 27, o sea, que si seguimos. Esos números siempre van a reproducir o 9. De facto, en matemática existe a prueba de 9. Una persona va sumando, y pasa a prueba de 9 para ver si está el cálculo bien feito. Porque 9 veces 2, 18. Un 8 suma 9. 9 veces 3, 27. 2 más 7, 9. 9 veces 4, 36. 6 más 3, 9. 9 veces 5, 45. 4 más 5, 9. O sea, un número 9 se reproduce. Los ciclos de tiempo, en la antigüedad, por ejemplo, de los indianos, en el momento que el 9 aparece, todos esos ciclos que multiplican ese anel de tiempo primero, todos ellos son múltiplos de 9. Cuando se hace esa suma teosófica de números, otra vez aparece el 9. Por eso era el símbolo do tempo. El número do tempo. Por lo tanto, el número dos limits, porque el tiempo limita lo que existe. Las cosas tienen un principio y un fin. Es como un círculo donde todo lo que existe está sometido al tiempo y lo que existe fuera de ese círculo lo que podemos llamar sin mudanzas, eterno. Mas lo que está dentro del círculo está sometido al tiempo, hay que superar ese aprobado tiempo. Y ahí aparece el número 9.
número 9 aquel que encerra. Por eso esa deusa era llamada Neftis y regía as murallas. O sea, ella era a señora do castelo, a señora das murallas das coisas, a señora dos limites das coisas. Aparece ese hieróglifo significa precisamente Nef, que señora da fortaleza o da casa o dos limites. Porque o 9 expresa muito ben esa idea do limite. A partir do 9 comienza un novo ciclo, que sería o 10, e aí já temos o Deus Horus, como Falcón, que é o rei de unha nova serie. E ya non va a ser definitiva. Vamos a ver eso en un cóbado ritual, que era o que usaban os arquitectos en Egipto. Vamos a ver cómo representaban esto. Ra. Ra é Atum, Atum-Ra, o un. Shu, a pluma, 2. 3, como para a nariz para respirar, a señora da respiración. Tefnut. Geb, o 4. Nut, o 5. Osiris, o ollo sobre o trono. Perdón, o 6, este é o 6. 5, 6. O 7, Isis, é a señora, isto é signo señora, do trono. 8, Set, 9, a señora da fortaleza, e aquí aparece o falcón, que des, e depois isto sigue até 28. O sea, tiña 28 dígitos, eran 4 veces 7 palmas, o sea, 4 veces 7, o que era a regua de medir, que se usaba ritualmente, o o arquitecto usaba, e que as formas das reguas egipcias son prácticamente iguais ás nosas reguas de madera de cando eu estudaba. Era unha regua que tiña como dois niveles con diferentes unidades de medida, tal cual, eso prácticamente non mudou. Ben, vamos con... Entendendo ya ese arrasado número como o poder creador, aquel que dá unha estrutura racional, faz entrar arrasado dentro do fluxo da existencia, vamos a ver algúns elementos, por exemplo, de Aristóteles, cando fala, explica a lista pitagórica dos contrarios, na metafísica. Diz que os pitagóricos facían listas entre o asociado ao par e ao ímpar, o masculino e o femenino, o lado direito, o lado esquerdo, o reposo e o movimento, o recto e o curvo, a luz e a oscuridade, o bon e o mau, e o cuadrado e aquilo que non é cuadrado, que non é oblongo, que se estica. Aí está claro que eles daban unha diferencia fundamental entre números pars e impars, e filosóficamente eso tiña moita importancia, porque os números impar expresaban como de graus da vontade divina no impulso divino, en cuanto que os pares eran como un asentamento. Era como femenino, era como... O sea, había un impulso creador que era o 3, o 5, o 7, y después nos pares se asentaba de alguna manera ese impulso creador. Atención, porque en la filosofía pitagórica o un no é impar. Esto es muy importante. O un no é ni par ni impar, o un é o un. O sea, o primer número impar para os pitagóricos é o número 3, que é o símbolo do logos, precisamente. Un, a mónada significa un en griego, e a mónada que despois de gerar un impulso creador se retira solidado e as trevas e ao seu mundo oculto. Ese é o número 1. Vamos a ver tamén os propios pitagóricos, cando falaban dos 10 números, daban unha serie de cualidades que pues, fue nomeado en sucesores dos pitagóricos o platónicos en diferentes momentos. Mónada, gerador de todos os números e dimensores, símbolo do arrasado, da unidade, do definido, do estável, o demiurgo do mundo. Iso do lado direito non teño moito claro que seja iso. Até demiurgo do mundo tamén. O demiurgo sería o 3, que é a alma do mundo. Va ben, quien teña feito este esquema pode ter acudido a diversas fontes e non concordo completamente. A díada, o dúada, símbolo da diversidade. O sea, as cousas ya non son, porque o ser é un. E, pues, se son dois, o que? É un ou outro. O símbolo da morte era símbolo da morte para os pitagóricos. Os números pares en geral e o 2 era o símbolo da morte.
De facto, o rendir culto a morte no 2 de febreiro, 2 do mes 2, tamén tiña a súa importancia. Porque a unidade se rompió en 2. Entonces y cuando se rompe se perde. Non se perde, mas parece que se perde. Na realidad non se perde, ya era o 3, o 1 máis 2. O sea, cuando aparece o 2, a unidade se rompe, mas ainda rompéndose, mantén de alguma maneira esa unidade. Entón, o 1 se converte en 2, ese é o 3. Que mónada máis dúada. É o símbolo da armonía, porque está o 1 e o outro. O sea, o 1 é o 1 e o outro é o 2. O 1 máis outro. Da armonía, unidade máis diversidade, da perfeição, do tempo, da segunda dimensão, porque o 3 é o primeiro que fecha o espaço, já dixemos antes, é o triángulo, ¿no? O 3 era un triángulo, o triángulo fecha o espaço. Entón, era unha primeira dimensão. Perdón, era unha segunda dimensão, que é o plano. É o primeiro número triangular, o principio masculino. O 4, para os pitagóricos, porque cada civilización escolleu un matiz do número. O sea, o número é un símbolo vivo que ten moitos matices de significación e cada un pode escoller un ou outro según quera ollar desde unha perspectiva ou outro. O 4 era o símbolo da... Para eles era a justicia e tamén o 6. Era o símbolo da justicia como cuadrado. O sea, da mesma maneira que o 6 como cubo é o símbolo da justicia, o 4 como cuadrado era tamén o símbolo da mesma idea de justicia. Entre os egipcios era máis o 6, era máis o cubo que o cuadrado. Da sensación e da terceira dimensão. O 5 era o número do matrimonio, porque era o primer número par e o primer número impar. Tamén pelo triángulo divino, o pentagrama místico, os 5 sólidos regulares. O 6. O 6 era o símbolo da procreación. Porque era 2 máis 3 e o matrimonio máis 1. O sea, pai, mãe e o fillo. Os 6 níveis da natureza animada, a área do triángulo divino. O primer número perfecto. Os números perfectos tamén son divinos, desde logo, son os números que son a suma dos sus divisores. Por exemplo, o número 6 se pode dividir por 2, se pode dividir por 3 e se pode dividir por 1, ¿no é certo? E se pode dividir por si mesmo, mas ese non conta. Entón, 2 máis 3 máis 1 é 6. 28 se pode dividir por 14, por 7, por 2, por 1, va sumando todos, depois teño aí, e saen 28 é a suma dos seus divisores. Son números que son a suma dos seus divisores, eran considerados números perfectos, eran chamados así, e ten propiedades moito, moito especiais que os matemáticos, en fin, ficaban moito contentes estudando números perfectos. O número 7 é o número da virginidade, a virgen sin mai, ni é gerado ni gera. De facto, o 7 expresado en son produce non dá proporción, non dá un son armónico. É o número da saúde, tamén o 5 era da saúde, da luz e dos 7 astros errantes. O 8 era o primeiro número cubo. Os pitagóricos daban un valor de amizade. Ben, aquí hai moitas historias que non dá tempo a contar, mas unha delas é que se diz que existe unha relación entre a alma de Venus e a alma da Terra. É unha doctrina que existía nas escolas de misterios. E que, de certo modo, o karma de cada unha delas estaba asociado a un cuadrado. O sea, o cuadrado sempre foi un símbolo do karma. O cuadrado é como unha cárcel da cual non se pode sair até que se cumpla a aprobación. Entón, 2 cuadrados, un octógono sería como unha estrela de 8 puntas feito con 2 cuadrados. Entón, ese vínculo de relación entre o karma da Terra e o karma de Venus nas escolas de misterios era asociado con octógono. Eso o convertía en símbolo da amizade, porque a mellor amizade era expresado desa relación entre a Terra e o planeta Venus, porque eran moito semellantes. En moitas civilizacións, Venus foi chamado o duplo luminoso da Terra, o genio luminoso da Terra. En moitas, entre os mayas, por exemplo. E é curioso como astronómicamente a medida de Venus é moito semellante á da Terra. Entón, non sabemos por qué, mas na antigüedade se facían desde a época neolítica, desde os petroglifos, antes do neolítico, se facía o diseño de Venus e da Terra de forma semellante.
esto Venus desde épocas antiquísimas. O sea, aparecen petroglifos en la Rusia de una época antiquísima. Y esto a Terra desde una época antiquísima tamén. O sea, os círculos sobre a cruz e os círculos debaixo da cruz. E se encontraron petroglifos moito antigos, non me lembro exactamente onde, mas li a noticia há moito tempo, como unha cosa así, como que estaban vinculados. Terra Venus. E 8 quizás sería un número que expresa moito ben esa idea. O sea, 2 cuadrados é o número da amizade, pelo tanto. Da plenitud e da reflexao. Entre os árabes, cando querían representar as virtudes divinas, usaban como número o 8. O 9, aquí aparece como do amor e a gestação, o 9 é tamén símbolo do tempo, polos ciclos que llera, e o 10 era finalmente a tetractis, porque era 1 máis 2 máis 3 máis 4. Formaba 10. Blavatsky diz que neste símbolo, que o símbolo da tetractis, si pudésemos interpretar ben o que está lá, diz, aquí están todos os misterios do céu e da terra. De facto, todos os misterios da escala musical están nas relacións entre 1, 2, 3 e 4. O sea, prácticamente todo asociado ao coñecimento da música e as proporcións musicais están en base a esas relacións que surgen entre esos 4 primeiros números. Mas non son miles de cousas máis. Por exemplo, unha moito importante que vocês poden ver. Imaginen este punto que está no medio do triángulo equilátero. Este punto, imaginen que fose unha reflexao de outro punto que está por cima, acá, e juntos lle dasen un tetraedro. Só que non vemos, só vemos a pegada. O sea, o que vemos na realidad manifestada en todos os planos é a pegada dun misterio, dunha mónada oculta que dicían os pitagóricos. Entón, temos, por un lado, ese punto do tetraedro que está por cima, que non vemos. Ahora, temos un triángulo, 1, 2, 3, e o triplo logos. O sea, logos 1, logos 2, logos 3, o 1 máis 2 máis 3. E depois temos o hexagrama, que era o símbolo da perfecta justiza, e do triángulo de fogo e de agua, que xera todo o cosmos. E aquí temos o fillo do triángulo do fogo e agua. O sea, temos Deus oculto, o grande misterio. Deus expresado, o 3, o triángulo. Deus expresado como natureza, o 6. O fillo de todo ese proceso de 1, 3 e 6. Que des, 1, 3 e 1, 4 e 6 des. Aquí está o fillo. O fillo sería o mundo, tal y como coñecemos. Mas ben, non só eso. Blavatsky diz que se pudiésemos interpretar este símbolo, podíamos deducir prácticamente todas as leis da natureza. Há un autor que chamase S.M. Phillips, inglés, que leva máis de 20 anos escribindo artigos que son espantosos, realmente espantosos, non son fáciles de ler por veces, e prácticamente deduce todo deses números. Mas todo, até a estrutura do esqueleto a deduce dese número, e de forma que é bastante seria, non é unha persoa de moita fantasía, precisamente. É un genio. Chegou a Chaves, non sei como chegou a esas Chaves, mas é un auténtico genio, e ten moitos artigos que están asociados precisamente a tetractis pitagórica. Vamos a ver un pouco de números triangulares. Pois, creo que voy a ver menos do que quería ver. Non sei si... No, non iba a ver números triangulares, me voy a outra coisa. Que menos coñecida. Estos son os alineamientos de Karnak. Se ve, esas liñas amarelas son liñas que se ten feito onde estaban todas as pedras dos alineamientos de Karnak, que son miles e miles de pedras. Son como menires, máis grandes, máis pequenos. Todos eles están, si temos unha liña de orientación, creo que este ou este exacta, que esta, un autor que fez, ahora con Google Earth se pode facer moito ben iso, pega ao principio, pega ao fin, son varios kilómetros, pega a orientación, pega ao ángulo, da orientación exacta con respecto ao este ou este, e ese ángulo o que determina é unha diagonal do triple cuadrado, o sea, cuadrado 1, cuadrado 2, cuadrado 3, o sea, diagonal, o sea, sería 3 ao cuadrado más
1 ao cuadrado, o sea, sería raíz de 10. O valor de esta línea branca sería raíz de 10. 3 ao cuadrado más 1 ao cuadrado é 10, pues a raíz. El teorema de Pitágoras. Más, o que deduce ahora de eso, y faz varios ejemplos con varios alineamientos megalíticos, y até no só con templos muy antiguos, até con templos egipcios, este autor, y él llega y faz esto que é espantoso. Eu nunca vi en ningún sitio. Na nosa revista, que simplemente foi compilar o que estaba no libro dele. O triple cuadrado, que dá a raíz de 10, é a diagonal, gera o 3, 4, 5, o triángulo 3, 4, 5, que era sacratísimo na antigüedade, importantísimo. Agora voy a explicar por qué. É o primer triángulo rectángulo de números enteros. O sea, más que se suceden uno por otro. 3 ao cuadrado más 4 ao cuadrado igual a 5 ao cuadrado. Los antiguos representaban ese triángulo que en Egipto era llamado triángulo sagrado, y decían 4 é Isis, 3 é Osiris, 5 é Horus. Entonces, es espantoso que de esa figura de Karnak tenga implícito ese triángulo que está definido pelo ángulo. Atención, porque esta medida 3, 4, 5 no es la misma dimensión que está en estos cuadrados. O sea, cuando falamos de un triángulo 3, 4, 5, falamos pelo ángulo que tiene. No falamos pela medida en relación con esto. O sea, en relación con esto sería otro valor. Más sería múltiplo de 4, múltiplo de 3, múltiplo de 5. Más en definitiva, es o triángulo 3, 4, 5. O sea, o triángulo sagrado. Y aquí hay una cosa ainda más conmovente, para mí pelo menos, que estas cosas me entusiasman, y quiero compartir con vosotros ese entusiasmo, muy poco conocido también, y también fundamental, es de raíz de 5, esta línea vermella es raíz de 5, porque es a raíz do duplo cuadrado. ¿Ven? A 2 cuadrados, a diagonal, va a ser 2 al cuadrado más 1 al cuadrado, 5, o sea, raíz de 5. Esto es raíz de 5. Y esta es raíz de 10. Pues son 3 cuadrados, os asuís, 1, 2, 3 cuadrados, a diagonal de esos 3 cuadrados, pues es 3 al cuadrado más 1 al cuadrado, 10, a diagonal de 10. Pues ven, a diferencia entre a diagonal de 10, de raíz de 10, y a diagonal de raíz de 5, o sea, dos ángulos, estamos a hablar, esa diferencia nos da a diagonal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a diagonal de 7. Es una cosa asombrosa, y eso tenía tanta importancia que os expresaron los alineamientos de Karnak. O sea, el facto de que podíamos relacionar o número 3, 5 y 7 simplemente con duplo cuadrado, triple cuadrado, y arrelazado entre ambos, o sea, arrelazado entre esta diagonal y esta diagonal, o sea, entre este ángulo y este ángulo más pequeño. Ese ángulo más pequeño es a diagonal de 7 cuadrados. O sea, o arco tangente de 1 a dividir por 7. Eso sería o arco tangente de 1 a dividir por 2 o arco tangente de 1 a dividir por 3. Eso es espantoso. Y eso, ainda que no entendamos qué significa, as persoas que teñan certa sensibilidade diante dos números e das formas geométricas, ficamos como en éxtasis. É impresionante, porque é matemáticas simples. Non requiere fórmulas e non tanto conceptos que se derivan llegan a ser sublimes. Bueno, vamos a ver algún otro número importante. Este número, o número 26, é un número moi especial. Eu debo confesar que soñé con él. De verdad. Soñé que estaba nunha aula y que me expresaban nesa aula, me estaban a decir que había un misterio. Claro, los que estudiamos esta cosa, es lógico que teníamos sueños de esto. O sea, que había un misterio da creación que se representaba por una circunferencia que se reflejaba como en simétrica en otra circunferencia, más que era complementaria, y que en realidad eso tenía que ver con el número 26. Después de estos sueños, uno lo único que se lembra es el número 26. O sea, algo que me lembraba dos sueños, el número 26. Y hay imagen esos dos círculos. Claro, vas a estudiar o que é o número 26. O número 26 é, nós temos nun cubo
tenemos 13 eixos de simetría. Esos 13 eixos de simetría llegan, si ese cubo está dentro de una esfera, llegan 26 puntos. Entonces, esos 26 puntos serían los puntos de conexión, de alguna manera, entre o cubo, no de conexión porque no están a tocar, más de conexión respecto a los eixos de geometría, entre a esfera y o cubo que se manifiesta dentro de ella. Por lo tanto, esos 16 puntos que podríamos diseñar, 26 puntos que podríamos diseñar na esfera, sería símbolo dos arquetipos. Que os arquetipos do cosmos se podrían representar simbólicamente por 26 puntos dentro de una esfera, como si fuesen estrellas fixas, na astronomía antiga, ¿no? Que era una esfera y estaban los puntiños, y esos puntos hacen a relación entre a esfera y o cubo. Y, por lo tanto, de ahí se pueden deducir cosas muy impresionantes. Vamos a ver alguna de las acá. Por ejemplo, aquí vemos o cubo dentro de la esfera, que lleva dos puntos muy importantes, dos alturas o ángulos muy importantes, que son este y este. Más bien, si pegamos todos esos eixos de simetría do cubo, proyectados sobre la esfera, aparecerían como 26 puntos como estrellas. Esto en la Cábala tiene mucha importancia. Eso después investigando, ¿no? Después do soño. Porque na Cábala, cuando se fala do cubo do todo, porque é o cubo do todo, se dice que Keter, que representa a vontade divina, e a coroa, sería esta línea do cubo, Shokmah, que representa a sabiduría, sería como ven después de Keter, e o número 2, sería a diagonal dese cuadrado, o sea, sería aresta, por un lado, a diagonal de una faz, y Binah sería a diagonal más do cubo. Y ahí estarían los tres vectores que van a llenar todo lo que existe en el cosmos. Es una especie como de pai, mai y fillo. O llamado a grande faz, o macroprosopus, a grande faz. Después ven o universo que é o microprosopus, a pequena faz. Y también le representan los cabalistas esto, que también es muy interesante. Melek é o rey, representa rey, o rey é aresta, é como Keter, equivalente. Después, Adam Kadmon, é omen en la Cábala, digamos, a diagonal da faz do cuadrado y a diagonal do cubo, especialmente desde o centro, no total, desde o centro, o si queremos todo, ven que o fillo. O sea, o rey, o homem e o fillo. O sea, é un proceso que va gestativo desde o alto ao baixo. Ben, outra idea moi importante é os números triangulares. Os antigos pitagóricos diseñaban os números como con bolas e facían formas e de aí saían números triangulares, cuadrados, pentagonais. E cando nos dicemos un número ao cuadrado, é un cuadrado de puntiños, o sea, tal como está acá. Están a ver que los números cuadrados son o 1, o 4, o 9, 3 veces 3, y o 4 veces 4, o 16. Son los números cuadrados, nos llamamos así, los números cuadrados. Y llamamos los números cúbicos también. Más bien, están también los números triangulares. A tetractis es un número triangular. Y era o 1, o 3, podemos ver de acá para acá. 1, o 3, o 6 y o 10. Son números triangulares. Aquí vemos números pentagonais. O primer pentágono sería o 5. Bueno, o 1 sería un pentágono también, porque o 1 es todos los números. O sea, todas esas formas de los números están en la unidad. Después, o primer pentágono, o 5, o segundo pentágono, o 12, y o 22, que es un número importantísimo, las 22 fases de un cubo sólido. También es un símbolo de los poderes creadores. También un número pentagonal. Y después tenemos números hexagonales, o número 1, 6 o 15, y también el mismo proceso. Tenemos también números que son sólidos y que tienen muchísima importancia esto. Son llamados bolas de cañón, porque cuando se ponen bolas de cañón se ponen de esa manera. Es la única forma de que sellan esta vez. Estos son, por ejemplo, números piramidales, más de pirámide de base cuadrada. Entonces, o 1 é o primer número piramidal de base cuadrada, o 5, o 14,
o 30 e o 55. O curioso é que cada número destes é o 1 más 2 ao cuadrado. 1 más 2 ao cuadrado más 3 ao cuadrado. Están a ver, ¿no? Son diferentes cuadrados que forman los diferentes andares de esa pirámide. 1, 2 ao cuadrado, 3 ao cuadrado, 4 ao cuadrado. O sea, a suma dos cuadrados. 1, 2 ao cuadrado, 3 ao cuadrado, 4 ao cuadrado, 5 ao cuadrado. Y esto nos lleva a otro número divino, que é o número 55. ¿Y por qué divino? Porque é a suma dos 10 primeros números. 1 más 2 más 3 más 4 más 5 da 55 y un número piramidal ao mesmo tempo. Mas o 55 ten virtudes curiosísimas, non vamos a falar todas elas, mas digamos, unha delas é esta. O número 28 é un número perfecto, porque é a suma dos seus divisores e forma un número hexagonal 1, 2, 3, 4 de 4 niveis. Ben, o 55 é 27 más 27 con un que é 2, 2. O sea, 2 28 unidos por un punto. Que nos dá esta figura, tamén importantísima na cosmogonía antiga, que é o masado de 2 gumes. Están a ver? Ese o 28 más, aunque compartillado. O 28 menos 1, si quieren, o 27 más 1 más 27. 3 ao cuadrado más 1 más 3 ao cuadrado. O 55, un número belísimo, divino. Outro número divino, o número 108. Por exemplo, na India, cando queren dizer o nome de Deus, Shiva, o Deus Shiva, dicen Sri 108. O chaman Sri, o Señor 108. Por que o 108 é un número que é tan especial? Bueno, hai muitísimas propiedades que ten o número 108, que non vamos a estudar ni ver, porque non dá tempo. Poden ver a un artigo na revista Matemática para Filósofos, NOSA, que chamase Sri 108, mas unha idea moito interesante é que cualquier esfera de cualquier tamaño, porque é trigonometría básica, bueno, non básica, mas é trigonometría. Se eu pego, por exemplo, unha bola de ping-pong aquí, diante dos ollos, e poño esa bola de ping-pong a 108 veces o seu diámetro, o ángulo que va a ter, desde a nosa visao, o ángulo que va a ter a bola de ping-pong é exactamente o ángulo do Sol. O da Lúa. Entón, é un número curioso, por eso é un número curioso, porque trigonométricamente se ve que unha esfera posta a 108 veces o diámetro de distancia, o ángulo que lle dá é o ángulo que ten no seu a Lúa ou o Sol. Si, pode haber pequenas variantes, non? Nunca é exacto, nunca é 108 exacto, mas ronda o 108. De maneira que sabemos que 108 lúas dá a distancia Terra-Lúa e 108 sois dá a distancia Sol-Terra. E é curioso porque é chamado o camiño a Deus, porque, de certo modo, nós podíamos sumar sois até chegar de onde estamos nós na Terra, sois, a distancia do Sol, un Sol, 2 sois, 3 sois, 108 sois, nos permitiría chegar ao Sol. É un símbolo, evidentemente, unha alegoría. E tamén a Lúa estaba asociada a Shiva, de alguma maneira. Era o señor da mente, ¿no? E a progreso da mente inferior. Entón, 108 permitía levar a conciencia do ser humano de novo á Lúa. Entón, se convertiu en un número de degraus para chegar á realidade. Esa era... E só se comprende esa metáfora si pensamos nesa verdade geométrica de que o 108 ten esa propiedade trigonométrica. E moitas outras propiedades que ten o 108 que non vamos ver agora. Aquí voy a ver a lista de números perfectos. O primeiro 6, o segundo 28. É difícil casar os números perfectos. O terceiro ya é, o sea, é un número que son a suma dos seus divisores. O 496, o cuarto ya va siendo difícil, o quinto, sexto, séptimo, octavo, ya creo que ya fue por calculadora, por computadoras. Y si no, a partir do décimo, undécimo, eso ya era por pondo as computadoras a traballar. E até non se determinaron todos, porque há un teorema, non sei se é un teorema ou unha conjetura que diz, creo que é unha conjetura, que há infinitos números perfectos. Mas si unha conjetura non está probado. Simplemente, ben, habendo infinitos, se supone que tamén habrá infinitos números perfectos. Mas vean, o oitavo número perfecto saca moitos poucos a medida que ten.
Y ya para terminar, o número phi, claro, como non falar un bocadinho do número phi, o maravilloso número phi, que é o número do demiurgo, o número da creación, da proporción, da estruturación da armonía. Platón diz, si nós temos un segmento, isto diz no Timeo, como podemos dividir o segmento? De que formas? Con arrasado, sin os números, sin ter números, só tendo arrasado, sin pensar en números. Podemos dividir pela mitad, de ahí surgen asimetrías. Y ya podemos dividir de forma que arrelazado en dúas partes, o segmentos se dividen en dúas partes, de forma que arrelazado entre a parte menor e a parte maior sea a mesma arrelazado que entre a parte maior e o todo do segmento. Pois ben, dice, ese é o número divino. El non faz a fórmula, mas é moito fácil, con un pouco de matemática que se tiña naquela época, ben, quizás non como agora, costaría un pouco máis, facer solventar a ecuación de segundo grau e sae a medida desa proporción. E aquí aparece. O sea, temos un segmento, ese segmento se divide de manera que a parte B, pode ser A dividir por B, porque no fondo é a proporción ou a súa inversa. Vamos a ver a parte pequena. Bueno, una parte sobre otra, aquí nos diseñaron parte pequeña, parte grande de forma diferente, más puede dar 0.618 tratado, puede dar 1.618, más finalmente las propiedades son las mismas. Entonces, A dividir por B es igual que B, esto está mal diseñado, tendría que ser A parte más pequeña. A dividir por B es igual a B a dividir, o sea, A más B, a ver. No, está bien. Aquí va do grande a pequeno. Pode ir do pequeno a grande ou do grande a pequeno. A más B, que é o todo a dividir pela parte máis grande, é igual que a parte máis grande a dividir pela parte máis pequena. ¿Están a ver? Repito. O todo a dividir pela parte máis grande é igual que a parte máis grande a dividir pela parte máis pequena. Entón, te sae unha ecuación, o que tú queres medir é A a dividir por B, é o phi, é o número phi, se solventa e te sae pues, o número 1.618, tanto. Ese número aparece continuamente en la naturaleza. Aquí vemos, por ejemplo, la proporción donde que aparece en un pentágono estelar, entre esta medida y esta aparece, o aparece entre esta y esta, bueno, aparece por todas partes. Y la naturaleza aparece como coroa da serie de Fibonacci. La serie de Fibonacci é sempre a suma, o sea, un número é a suma dos sus dos anteriores. É unha serie onde o valor é a suma dos dois anteriores. Se non anteriores, pois non suma, evidentemente. Entón, 2 é a suma dos dois anteriores. 3, a suma do 2 e do 1. 5, a suma de 3 e de 2. 8, a suma de 5 e de 3. 13, a suma de 8 e de 5. O sea, a serie Fibonacci é unha serie que ten propiedades moi importantes, que é unha serie que no sube tanto, no sube tan rápido como a serie geométrica, que multiplicas por 2, por 3, va multiplicando, ni va tan devagar como a serie aritmética, que sumas más 2, más 2, más 2, o más 3, más 3, más 3, o sea, un suma sempre o mesmo e outro multiplica. O que multiplica é unha proporción geométrica, va rapidísimo. Na naturaleza non há nada que se desenvolva de forma geométrica, salvo un virus o unha bacteria, até que se encontra con un problema. Ya no crece de forma geométrica. Mas na naturaleza todo crece de forma armónica e os números armónicos ten moito que ver con estos números da serie de Fibonacci. O sea, un crecimiento armónico. E o crecimiento, e na naturaleza se expresa de mil maneras. O último número, o sea, o número infinito do Fibonacci desa serie a dividir pelo anterior daría a proporción de oro. O sea, nesa serie infinita a n más 1 a dividir a n da o número de oro. O sea, se va aproximando lentamente a tu número de oro segundo avanza a serie Fibonacci. O sea, que una serie que guarda, o su secreto é o número de oro. Y vamos a ver que en la naturaleza aparece continuamente. No se puede dar un ejemplo, o sea, falar de números divinos sin falar, y en la naturaleza sin falar de este número. Por ejemplo, las proporciones dos osos. A proporción entre este y este, una proporción áurea. Entre este y este é áurea, y entre este y este é áurea. O máis é curioso porque 2 en proporción áurea suman o anterior.
2 en proporción áurea suman o anterior. Evidentemente no es perfecto, mas tende en esa dirección. Ahora hay gente que tiene unos dedos así desproporcionados, mas é o proporcionado. E non só na natureza, por exemplo, aquí temos unha imagen moi interesante, que cando crecen, por exemplo, as piñas, se chama así? Piñas de piñeiro? As piñas, non? As piñas, o crecimento gera espirais nunha dirección, por exemplo, nesa dirección, 8 e na seguinte dirección, 13. O sea, os números de espirais que van nun sentido e noutro sentido na natureza nas piñas, e non só, son números derivados da serie Fibonacci. O sea, podía ser máis grande a piña e sería 8 e 13, 21. 21, 13. O 44, no, 21, 8 y 13 son 21, ¿no? 21 y 13 son 34. 34, 13. O 55, 34. O sea, sempre vamos a encontrar que, que ya non pode ser máis grande a piña, que os números de espirais que se lleran nunha piña son os números da serie Fibonacci contiguos. O sea, un e o seguinte. Uns nunha dirección e outros na outra. Aquí se ve no girasol o mesmo. Só que neste non me lembro cuántos eran. Creo que era 55, 34. 55 nunha dirección, 34 na outra. Son espirais áureas nunha dirección e na outra, e finalmente siguen a serie de Fibonacci. Outro elemento moi interesante que o crecimento, existe unha equivalencia do número de oro que é o número de oro visto en ángulo. O sea, si nos pegamos a proporción de oro, o sea, o A más B que víamos antes, e facemos girar nunha circunferencia, fica unha circunferencia onde un segmento é o A, outro B e están en proporción de oro. Pois ben, eso dá un ángulo, unha relación de ángulos. Entón, esa relación de ángulos, que era 135, creo, non estou seguro, esa relación de ángulos é a que asumen os vegetais cando crecen para poder captar o máximo de sol. E eses ángulos ten que ver ao mesmo tempo con a serie de Fibonacci. O sea, aquí vemos 5 voltas que dan as follas, 5 voltas, 8 follas. O podían ser 8 follas, 13 voltas. O 21, o sea, os números da serie Fibonacci son a relación entre o número de voltas que va facendo o vegetal para poder captar e o número de follas, porque va facendo ese giro, va usando ese ángulo de giro que é o ángulo áureo, precisamente. Aquí se ve, por exemplo, como as follas, ese que víamos antes, A más B, posto sobre unha circunferencia, é a mesma BA, ángulo beta alfa e o mesmo ángulo, e agora o que é 137, 137.5 graus. E o que vemos é que este ángulo. Entón, se distribuyen, esa distribución siguiendo ese ángulo va completando o espazo de forma optimizando a forma de recibir a luz do sol. Vemos, vamos a ver, o pentágono que ten tantas propiedades, era o número da saúde divina, a relación armónica, ¿no? Entre o 2 e o 3, entre o primer par e o primer impar. E o que facían, por exemplo, os gregos era diseñar a palabra Higia, que é a deusa da saúde, era filla de Serafis, a deusa da saúde era representado pondo Igeia, que estaría. I, la G, la gamma, E, I, A. O sea, a deusa Higia era representado con 5 letras e se facían talismáns, vean a importancia que tiña, con un pentágono, estrela, e con as letras da deusa da saúde e a chave estaba no número 5. Ben, todos estes elementos nos indican que hai unha relación entre un mundo puro, eterno, porque os números son puros e eternos. O número non está exposto ao nacimento, a contaminación, a morte, pode ter tensores con outros números, o par e o impar, por exemplo, mas non saen da súa eternidade. Por eso Platón dicía que se queremos educar a alma, temos que levar a alma en dirección ao inteligível, e o inteligível é onde reinan os números. Os números non están só. Os matemáticos discuten se os números son fabricados pela mente humana ou se existen realmente,
Os grandes matemáticos que traballaron con aritmética, sobre todo, tipo Paul Erdős, no século XX, decían, os números existen, o sea, há unha dimensão dos números. Esa dimensão é o seu. O sea, os números existen no plano divino, están na mente divina. Platón dicía que para desenvolver o ollo interior, o ollo espiritual, tiñamos que levar desde as sensações e os procesos de sensações, de paixões, de desejos propios da materia, ir elevando ata unha dimensão onde as coisas son permanentes. E o ensinamento que ele daba na República era pues, a aritmética, depois a geometría, a ciencia dos volumes, depois a astronomía, a música e a dialéctica. Todo era un proceso de sutilizar a mente para aprender a captar o verdadeiro das cousas, aquilo que non muda das cousas, a esencia, ¿no? E non estamos a falar como matemáticos agora, aí pelo menos non, estou a falar como filósofo. O sea, poder usar estes exemplos, estes estudos sobre números, sobre formas geométricas, para despertar unha forma de ver as cousas con máis intuición, con máis penetración, con máis serenidade tamén, é fundamental. Realmente a matemática nació das escolas de filosofía. O problema é que moitas veces se desvinculou un pouco. Mas eses coñecimentos de matemática para filósofos son esenciais aínda agora para poder facer esa escada que nos levaría a verdadeira comprensión da realidade das cousas. Muito obrigado.